Marcos e Eduardo son luthiers. Luthiers. Correcto, Son correcto. xente que fai instrumentos de forma artesanal e como hai que facelos, no seu caso, gaitas, sobre todo gaitas, Exactamente. Isto empezou na vosa casa isto, nada, hai 15 días. Sí, sí, aproximadamente. Más ou menos canto pode haber? Pois casi 100 anos. 100 anos. 100 anos. O bisavó xa estaba o taller dos marrecos. Exactamente, o meu bisavó. O bisavó. Meu bisavó. E aí- Non cheguei a conocelo... Vos sodes a cuarta xeración, entón? A cuarta xeración, sí. Somos a cuarta, sí. Casi nada. Fixeron gaitas hasta para Carlos Bisabuelo, abuelo, Fixeron ou é cousa A miña? primeira que... A primeira que tocou Carlos Núñez? Carlos Núñez, según él, dice que a comprou ali. bueno. Eu non estaba. Que bueno, sí, no, claro, xa é. Pois é un orgullo xa para vos o taller. A parte Sí, a ver, da tradición secular que exactamente, unha gaita claro. cabe nas mãos de Carlos Núñez, ou que caben en moitos recunchos do mundo onde acabaron as vosas gaitas por diferentes Sí, motivos. xa cruzaron o todos, charco claro. 50 millóns de veces. Coa emigración, iso... Hai gaitas nosas que, de feito, agora hai xente que nos manda polas redes sociais. Oye, mira que atopén esta gaita aquí en Argentina e tal, dun vello e tal que tiña ali. E mírala e dice, é unha gaita nosa. E un taller como o vosso, cantas gaitas pode facer cada ano? Non sei, non me Varía chega. moito o que? Varía, claro, dependendo da... Pero máis menos non te has botado un cálculo? Non lle teño botado un cálculo, a verdade que non. Porque canto tempo E levas? máis agora que nos levamos un par de aniños desde que se xubilou meu pai, pois levamos un par de anos facendo gaitas. E traballades máis tranquilos, non? Menos horas, en serio, menos horas. Antes eu traballaba 8 horas e agora traballo 6. E que iso gustame. Claro, porque Pero que ten que ser así. É que hai que traballar para vivir, non vivir para traballar. É lógico, Eu non? creo que eso ten que ser así. Pois sí. Eu cando vexo hai tantas gaitas tan bonitas neste país, e eu cando vexo gaitas, que eu non sei tocar a gaita, pero sempre penso, eu se comprase unha gaita, Pero ainda estás a tempo, gustaríame que esa gaita tuvese algo non sei. Especial. Non, entendo que o que vai comprar unha gaita busca algo. Claro, pero o especial hai que pagalo tamén, eh? Bueno, pero que seña non digo que seña máis cara tampouco. Pero decir, que seña unha gaita que teña algo distinto, non? Sí, pero o cariño por ti despois. Distinto. O cariño por ti Pero despois. a xente non? busca eso, non, os músicos buscan eso, non? Que teña... Claro, a ver, hai músicos que xa buscan a mellor unha exclusividade, pero claro, pues mira, quero a miña gaita pues, que teña este talladito, ou que teña o meu nome aquí, ou calquer cousa así, non? Pero o normal é que fagades por encarga ou que facedelas e poñedelas a Facemos por encarga e As dúas facemos cousas. xa sempre que non temos pedidos, pois se van facendo e sempre salen igual, non hai... Sí, ao final sempre Non sacan... suele haber stock. E canto pode chegar a costar unha gaita desas que estades falando? Unha gaita singular, 3.000 especial, euros, cun rematito, Non somos cunha madeira baratos. boa, cun... A mitad de precio. 1.500. Deixo por Sí, aí. 1.500 unha boa. Sí, sí. Unha Unha así esta como madeira esta. que Sí, como esta, dices sí. que é preciosa, pódela montar, así vemos tamén Sin problema as ningún. partes que vai levando. Mira, sí. pois este é a vestimenta, que é unha vestimenta xa bonita, un brocao que o fai na muller na casa, Begoña, que aproveito para mandar un saúdo desde aquí, de un bico. É ben bonita, sí. Empezamos. Isto é o soprete que é por donde se infra o fol. Esta peza vai aquí, que leva unha válvula antirretorno. Entón, Vos facedes todas as pezas que van aí? nós facemos todas as pezas. Bueno, agora os foles agora xa son de Goretés e veñen de fora xa. De Goretés, non De sabía. Goretés, sí. Antes facíanse Antes eran de coiro e diso que se facían ali no taller. Xa antes ou de cabrito, goma. xa antes. De cabrito. De pel de, o sea, pel de estómago de cabrito, de pel de cabrito. E fixeron ali de neumáticos de dos coches, que levaban antes que levaban neumáticos. E agora xa son todos deses de ainda Goretés, cheguen- Sí, agora son todos de O normal é que Goretés. seña de Goretex. Agora é todo Goretés. Entón Entón vestímola. xa ven de China, o Goretés xa ven de China. No, empresas españolas, de sí. Escocia, sí, sí. Non sei agora co Brexit e tal, pero nós seguimos de Escocia, recibindo sí. igual, sí. Vale, entón meterlo dentro do traxe, Exacto, digamos, metémolo non? dentro do traxe. De tal, Sí, que ten e vamos ir montando, e despois a parte máis fundamental da gaita, que é o que a fai soar realmente, que é a palleta, que é meu irmán que nas fai Pois, palletas. Isto é a palleta. Aí está, Toda aí gaita- tú fas, toda gaita tú sin fas isto. o importante. Exactamente. el foi Mollar a importante. palleta foi unha expresión que pasou xa a Chámase- linguaxe popular. Chámase Gaitas Eduardo, pero quen fai importantemente? Quen fai o- Tú quen fai o que vale, que é a palleta. Si o fai a gaita solo non lle metemos isto. Porque eso que pasa, hai que ir probando, o que? Claro, non, a palleta é o que o fundamental dunha gaita. Pero digo, para dar como Sí, aquel no, bueno, despois de metela no punteiro hai que palleta. traballarla, rematala, facer unha afinación boa, non? Sí, por se a xente non sabe, nós cando soplamos na gaita, a palleta que é o que vibre e o que fai que sone? Ou como Correcto, funciona a palleta, correcto, por as exemplo, lingüetas estas, isto así pode soar, pero bueno, un sonido moi agudo. Fai na soar, De que é? de cana. De
De cana. Sí, de cana. cana, pensando estas canas... Que non son canas que as saia por aquí, son como estas vasoiras. Como que antes había... As vasoiras esas que levaban o mango de cana. Pois desas. Este tipo de cana. Bueno, ahora ven estas canas de Valencia. Ahora non hai o que? Eu cando era pequena acordo que había moitas canas desas. Hai, pero non vale moito. Estes son os pallóns, que o pallón é o que fai soar o ronco, non? Que é un sonido máis grave, leva dúas octavas máis baixas ca tónica do punteiro, non? Que serían do. E agora pois hai os pallóns sintéticos, que son estes en plástico, que Pero de Escocia tamén. duran toda a vida. Non, estes fanse aquí. Ah, sí? Son Estes gallegos. fanse aquí, son galegos. Entón temos a prima, isto pois leva o seu traballo, hai que furalo. Isto que madeira é? Isto é granadillo. Granadillo que non é Non madeira está- aquí. non É está así pintada. negra, non está pintada, Ah, sí? É así negra. A pulida nada máis. Que me dices? Sí, sí, pulido, sí, no, negra. pulido é un De feito, barniz, si miras pero aquí, claro, non está pode ser pulir barnizado, solas, hai algúns que solo se negra. pulen. Vale. negra. Pensé que estaba pintada, Como o sobaco dun grilo. Como igual. Esta tampouco. Esa tampouco Esa está tampouco No, está no, nin pintada, Esa é unha madeira un poquinho rara, é o Ni bobai. metida en viño, é así. Pero que madeira é esa? Ese é o bobai. Cabo vai, é outra É madeira. unha madeira que oxida. Miro está lá traballando e ten un cor así como No, isto. eso pode romper, E despois non- é o mesmo coa luz cor. ultravioleta, pois... Iso veteado, De onde ven Queda estas así. madeiras? Esta ven do sur de África e así, non son madeiras de aquí. Sí, Aquí madeiras temos a tropicales. freixo Pero antes, teu bisavó farías con madeiras de aquí, non? de buxo. Claro, Antes facían antigamente buxo e freixo que eran as Buxo e madeiras freixo. Vale, nacionales. estou montando o ronco, sería a prima, a segunda e a copa. Aquí levaría o pallón, tendría este oído. Ese. Xa me vale, xa me valía. Unha gaita. Sí, para ir a mirar o celta ou así, vale. A bubucela. A bucela. A bubucela, era un pouco bubucela, Sí, eso. parecido, algo sí, así. Son un poquinho menos, pero é así. Temos unha prima e unha segunda solo para ronqueta, que é unha octava máis baixa coa tónica do punteiro, e leva outro pallonciño, pois máis pequeno. E entón soa, pois así. Eso que nota é. Claro. Ten que estar afinado en do, non sei exactamente, co afinador agora, de oído pois podes decir o que máis ou menos, pero para iso hai que saber moita música, Esto é moito e oído. eu música sei xusto para pasar o día. Home, pero no vosso taller... Pero para ser luthier non hai que saber moito de música. Non fai falta. No, Ser para ser músico, constructor non sí, fai falta. hai que saber de construir, Non fai falta saber moito, non fai falta ser un Igual que profesional un mecánico da de coche non ten que ser un piloto. Claro, por eso, Un igual. mecánico, el- Exactamente. Igual que un Yo bo creo- gaiteiro non sabe facer a gaita. Exactamente. Efectivamente. A ver, algo Vale. tens que saber, porque aparte de Sí, aprender sí, vos... bueno. No, saben, o pasa que non queren, se saben. Van de claro. humildes, pero Seivane, o mestre Seivane, creo que aprendeu tamén precisamente nos descansos do servicio militar, Sí, como exacto. antepasado voso tamén. Iso é o con que noso- dice el que con noso aprendeu ali, bisabuelo. e de feito, pois sí, lo coñecía que o que Como se faleceu chamaba xa. o vosso bisavó? Antonio. Era Antonio Antonio. Represas García. Despois foi Antonio Represas Carrera, o avó, Eduardo Represas Fernández, e agora... E agora Eduardo. Represas Vale, Alcántara, Represas. de Marcos. Sí, poñamos... Vale, e aquí levaría a palleta, que iso é fundamental para que a gaita soa. Este é o punteiro, e se tes unha palleta por aí... Esta que tiña. O sea, que a palleta hai que cambiala cada certo tempo, entón. A ver, se a cuidas, Sí, canto non te antes por que tal, máis pero... vivimos. Pero Pero son caras as palletas, non? No, Non, un precio... 20 E euros. bueno, o punteiro soaría... Por 20 euros ainda levar dúas. Eso soaría o punteiro, e ora isto iría Ahora aquí, todo xunto. e agora, se me agarras a gaita, poño os frecos. No, pero igual. Son... Todo ben, verdad? Isto é unha maravilla, Eso dixo todos tamén que andaban polo taller, faz o mismo chiste sempre, Pero son... Ah, que vai aquí, claro. Ah, me falta... Claro, Vai na poñer ahora, bonita, vai na poñer Non bonita. falta yo vestido, o sea, bonito. A chulería. Ahora, pero tampouco falta me poñer no tellado que son alto, pero... Un pouco de chulería ten que levar o gaiteiro, eh? Claro. No, a gaiteira. Vai así, ahora poñemos os frecos un pouquiño axeitaos. Esta é esta é de máis de 1500, eh? No, esa de aí. No, por aí. ese precio. No, non queremos tampouco Se a queres por ese precio, se te vende. asustar a xente E que non canto, pode. que me acordo xa, se mo dixestes, canto tempo leva a facer unha gaita? Esta gaita, pois, dedicándolle o tempo que hai que dedicarlle todo, pois, ao mellor, bueno, o que traballamos agora, pois igual en 15 días che leva a facela ben, porque hai que... Bueno, pues entón, leva o seu tú solo das tempiño. feito dúas ao mes, na máis. Sí, sí, no, Destas se pode pode apurar ser, moito. claro, claro. pero unha barata, porque o barato vas, digamos, Non digas eso. a piñón. Non digas sabes? eso. Tens que dicir que o barato está igual de ben feito que isto pase que a madeira era máis cara. Sí, Xa, no. pero non é o mesmo, Pero non é o porque... mesmo, A ver, o bo hai que non é o pagar mesmo romper unha peza mala que romper unha peza boa. Claro, e esta Non é o peza mesmo traballala con moito que xeito, dañes unha vale. porque se unha rompe de unha peza freixo destas, é unha non peza é o que cara. vale que E rompes si- un taco de madeira destas. Imagina che rompe unha peza destas, se podes aproveitar unha parte, Porque aproveita. esta madeira entón é cara. Esta madeira é cara, de por sí é cara, claro. E agora, pois este iría aquí na ronqueta,
Rematamos xa con isto, digo, para que nos quede a gaita montada así para despedir esta parte do programa, que a gaita ben bonita. Tú sabes tocar a gaita? Claro, claro. Non. Eu, a flauta en primaria sí, tocaba de Titanic, Así non te van a enterrar nunca no Tocabas a de Panteón de Titanic. Galegos Ilustres, tampouco Sabes era tocar a gaita. miña ilusión, non? Acabaremos ali, pero bueno. Bueno, aquí leva taponciño patal, que agora xa lle facemos chave, porque esta gaita xa é un poquinho tempo, porque non quero dicir nada, pero é a gaita que ten meu pai agora. Maravilla. Bueno, oye, pues Sí, anda. levou A gaita de teu pai? levou cando se xubilou. Pues como para caerme a gaita ahora mesmo, Sí, Cuidado. no? Meu pai Saca a mato, que gaita ao por certo é moi fan teu. Sei que xe pode mandar un Por eso saúdo. pode ser guapo, como se chama? Eduardo, claro. Eduardo tamén. Aquí todo o mundo é Eduardo, menos Marcos, todo o mundo é Eduardo. Eduardo, un saúdo, Que acabe de montar a Que gaita aí listo é o teu tranquilo. fillo, que tú traballabas 10 horas cada día e el 6. Aprende. No, bueno, sí. El traballaría... Bueno, non quero dicir nada. bueno. El traballaría, bueno... Non quero dicir nada. Agora pon ao revés, no outro lombo. Por qué? Porque sí, porque no outro. Pero si que é zurdo. Pois se eres zurdo había que facerche unha gaita para ti. No, eu para min é aquí, No, non a poñas así que queda estéticamente mal. Pero sempre hai que lograr de aquí. Sempre. Todos os gaiteiros do mundo. Sí, Sí, sí. o normal. O normal, sí. Depois a xente que Canta non... falta de lugar, tes, Roberto? Claro. Pero estás falando en serio, sí. En serio, sí, claro. Pero cada un puñera, hai algún que quere na izquierda, A e la na izquierda sale o roquillo polo outro lado, non ten... Sí, bueno, a ver, non ten Coloca sentido. ya, poña a gaita bonita aí a... Ah, vale, porque así metes hecho o Claro, non, fol así. aquí encima. Metes chofal aí, o puntero agárralo non sei como... Nah, ten que ser como é. Ya está. E un coche ten o volante á dereita non pode... Eche cómoda. No, podíamos tocar o que quixeras, pero non podo porque xa chupou el, entonces non podo. É pena. Bueno, pues, Unha pena. Polo coronavirus, senón agora tocábamos Sí, aquí... Un par de Era muñeiras. chantada. Oye, pois que maravilla, que maravilla. Nos gusta que alguén, unha cuarta xeración, 100 e pico anos despois... E esperamos que algún dos fillos, os meus igual xa non, porque xa traballan noutra cousa, pero o del que é pequeno igual o metemos aí. Tens fillos grandes, ou que? Eu teño fillos moi grandes xa. Que dices? Que Home, miña filla 24, meu Que fillo... va, vai ter toda a filla 24, tes tú 38. A que estou ben conservado. Cantos Pois nací no 76, é para non dicir a edad. un ano máis que ti. 45 anos. 46. Sabes? Está ben, o chaval, Ano arriba, ano baixo. Ah, que sí. Sí, nada. Veña, Eu facer gaitas, Co val de baile. Logo podes tocar un poquinho a gaita entre os tres, pero antes temos aí a Nicasio pendiente con esa sorpresa